Bon día, chámome Carlos Garrido e son presidente da Comisión Lingüística da Asociación de Estudos Galegos, entidade cultural dedicada ao estudo e promoción da lingua autóctone da Galiza. É precisamente nesa condición que agora veño solicitarche un contributo para a campaña de captación de fundos que as escolas semente están a desenvolver para poder reformar un dos seus centros educativos, nomeadamente o situado en Moas, perto de Compostela. As escolas semente son un proxecto pedagóxico centrado na Galiza e que fai do galego lingua vehicular integral das actividades educativas, partindo dunha concepción do galego tanto como lingua nacional da Galiza como de lingua internacional partillada por unha serie de países. De aí que se revele do máximo interese colaborarmos neste proxecto das escolas semente, para o que te convido cordialmente. Moito obrigado pola túa atención.